Estou segura que é inconcebible pensar nun cambio para Ourense sen contar coa participación de todas as veciñas e veciños, pero para iso temos a obriga de crear ferramentas que canalicen precisamente esta participación, ferramentas que estén a disposición de todo o mundo, xa que de outra forma estaremos promovendo nefastas políticas herdadas nas que se plantea a acción política como un privilexio duns poucos e censurando unha práctica que é común nas rúas, como é falar do que nos preocupa aos veciños e veciñas, do que pasa no noso barrio, das carencias dos nosos centros educativos, da sanidade, do desemprego, da limpeza das rúas, da preocupación xeral por manter Ourense como a nosa casa, nun lugar vivible, recuperando a ilusión, recuperando o emprego, recuperando os xóvenes que tiveron que emigrar. É necesario mellorar a capacidade institucional e a eficiencia da administración pública, consolidando novas estrategias de diálogo e interrelación. Por iso, Ourense Común aposta por escoitar como motor de cambio que a cidade necesita. En isto, precisamente, traballamos cada día.